E agora digo aquí porque mira, pero televisión española non quería que fora eu, Este é o Camiño de Santiago. Ai, Camiño de Santiago sois... Non fixeste só. No. Este con alguén moi espiritual. Oe, facelo con el tamén, iso requiere xa un Con triple check. Toñito depois que estivo aquí. Sí. E tú sabías, a produtora tiñan unha sustituta para mí. Sabes por qué? Porque pensaban que non iba a aguantar. Víanme endeble. No, a xente é moi respetuosa, Sí que no momento de Eurovisión sí que hubo un momento de, joder, de ir a algún bus a miña casa ao Incio, Eso tamén foi moi heavy para eu. E meu pai na horta, cal é a casa de Lucía Pérez? Aí arriba. A miña canción favorita chamábase Abrázame. Que, por cierto, 15 anos máis tarde, sacou na hora Marta Sánchez o seu single, chamase Abrázame, é esa canción exclusiva. Marta Sánchez está cantando unha canción que eu cantei, é dicir, está versionando a miña canción Abrázame. Pero era de que me pellizco, moitas veces pensar que aquilo que soñaba de nena, porque eu soñaba con ser artista, soñaba con cantar e ter os meus concertos e ter un público que me escuchara. Tal cual, eu soñaba iso. Que bueno. Sí, eu soñaba tal cual. Por eso que digo que os soños son fase realidade, tal cual. Bueno. Hoxe soltamos ao campo eurovisivo. Imos ter unha cantante moi especial, galega, nacida no Incio, está esperando aí por min. Vamos a ver que nos pode contar no día de hoxe como os entresejos de Eurovisión, como está vivindo a vida agora, que igual xa nin vive aquí, creo que xa non vive nin en Galicia. E vamos a ver que nos depara esta conversación, a ver se non leva nada por diante. É o podcast con 0 accidentes, vale? Así que podedes vir cando queirades, estades invitados á volta. Hoxe temos a Lucía Pérez, eurovisiva, cantante espectacular e, sobre todo, cantando en galego. Mirade. Mira, estáme berrando porque chego tarde. A culpa non é miña, nunca é miña. Mira, deixo entrar. Como se abran as portas? Chegas tarde. Xa o sei. Chegas tarde. Non é culpa miña. Un pouquiño nada máis. É que mi madre. Pinchei unha roda, tú cambiar as cosas. Que tal, Lu? Moi ben. Lucía Pérez. Aí estamos. Que tal? Maravilla, pero bueno, que ben. Oye, temos un cochazo impresionante, non? Onde me levas? A onde me levas ti? É verdade que vou conducindo. A onde me levas ti? Pois aquí estamos, Lu. Que ben saiu, temos un sol, temos un día espléndido, así que de ruta. Chica eurovisiva. Sí, ao final, eso é un apodo meu, a min gusto ese apodo, Chica eurovisiva. Chica gustoume tamén, chica. Sí. Por favor, a partir de que non pasa a ser un señor aí? A partir dos 50, 50, non? Eu agora que teño os 40, son chica. 40. Gustoume moito, de chica eurovisiva, me gusta. Chica eurovisiva. Pero vamos, este é un programa que se chama E ti de que me sendo, non? Entón, de que me sendo, Lucía? Que é Lucía Pérez? Bueno, pois Lucía Pérez é unha muller galega, artista galega, que bueno, pois que é moi da terra, é unha persoa, pois, eu creo que se me ve que son alegre, non? Levas o sorriso sempre por diante. Ese é algo que me mola moito. E a min gustame que mo diganlle, pero son como sou, e a verdad que, además, miña mãe e meu pai sempre me decían, eres unha nena que sempre estaba rindo, desde nena, era sempre unha nena, pois moi alegre, e a min eso gustame. E son tamén optimista, son moi optimista, positiva, e logo, que máis son? E son constante traballadora, que máis son? Estuve botando halagos que un micro, pero bueno, hai que botarlo. Vos ya dos halagos. Ditamos, hai que botar. Son guapa, son unha belleza impresionante, unha eurovisiva, e son unha das mellores cousas que pareu o Incio. Eso sí. Filla predilecta do Incio. Eso xa é real. O ano de Eurovisión, desto fai 15 anos, fixeronme filla predilecta. Eso tens que levar a... Leo alcalde. Home, foi no pleno do concello, tens que estar aí todos a unha, no? Eso é unha cousa moi importante. Que bueno. Bueno, entón, cando recordas ese momento, non? De
Buah, ti sempre quixes ser artista? Sempre toveches esa esencia de buah, Sí, ver na tele e di, quero ser artista. sí, mira, que sempre, eu sempre me recordo cantando. Ao final, eu empecé a cantar eso, no coro da miña abuela na misa, pero isto teria 4 anos. Eu empezaba a tararear, Yo juntos como hermanos. junto con alabaré, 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 alabaré. Pero sí, eu eso recordo perfectamente. Por logo, claro, nas festas do meu pobo, sempre toda a orquesta que viña, pois eso, además tiña un veciño que sabía que me gustaba moito cantar e xa me dicía, no, xa farei o orquesta e vante subir a cantar. E digo, claro, este é a miña Jasón. entón eu empecé a cantar, pois nada, sendo unha nena. Entón a música sempre estuvo en min e dunha forma pois natural e inconsciente, pois ese hobby desa nena pois fuise convertindo no que é a miña profesión, no? Pero a verdade é que me pellizco, moitas veces pensar que pois eso, que aquilo que soñaba de nena, porque eu soñaba con ser artista, soñaba con cantar e ter os meus concertos e ter un público que me escoitara. Querías no escenario, incluso. Tal cual, eu soñaba iso. Que bueno, Sí, eu soñaba tal cual. Entón, por eso que digo que o soño só fase realidade, tal cual. E aquí estou, 20 anos máis tarde, vivindo exclusivamente da música. Que pouco se pode dicir. E iso digo con moito orgullo, porque é así, non? E ao final... Que sempre hai o concepto de vivir da música que sempre teñen como algo, buah, Sí, home, tópico, é moi difícil. É moi difícil, porque además isto é pico e pala, non? Cando non estás apoiado por unha multinacional, ao final eu son sendo artista independente case toda a miña vida, excepto o ano de Eurovisión que estaba aí con Warner, ao final todo fago eu, non? Con un equipo que teño ao redor, pero todo é financiado por min, todo é todo, cando existe todo é todo. Entón, iso é, pois, sinto-me moi orgullosa como muller e como artista, non? Sí. E que porcentaxe crees que hai de sorte? Ui, que nos faz aquí? Sí, está aquí. Que es mojogar. Xa estou aquí. Voy a dar para diante este asiento. Está o botón? Aquí. Eléctrico, non? Sí. Ai. Sí, aquí vamos a ir. No, bueno, ahora vou... Espera, que non para. Lucía contra o cristal. Ahora. Para, estou loco. Que es que para atrás. Uy. No, para atrás, aí. Ti. Pero no, para. A ver, un poquillo máis para atrás. Aí. Pero cando dou para atrás, aí, perfecto. Para que non para diante vai con todo, Ai, sí, pero agora ten moita calor, Espera. Low. Madre mía, que calentura. Ven, y dame. Ahora empeza a ahora sale. sí, un poquinho máis de fresquinho, sí. Ahora yo baixo un poquinho e si deixo, ai. Aí. No, menos. Menos. Aí. Low. Aí todo o tempo. Estamos low. Low, perfect. Estamos ok? Sí. Lucía contra o cristal. Entonces eu estaba dicindo, vai que vamos da outra escuela. Non vamos interromper o examen. Por favor. Está en A ver examen, si a ver si vas de... Está en examen. Pero por que sabes que estás en examen? Porque vai moi... Mira que cara ten. Vai concentrado. Sí, vamos a ver que... E vai dicir, Acabas a carretera aí, así que... hola, Europonde sigo. Aparque aí. Ai, Nada, debí dicir que porcentaxe crees que hai de sorte, de traballo? Bueno, pues mira... Será unha estimación. Pero é que a sorte hai que buscala. Así me gusta. A sorte Gústame esa resposta. A sorte hai que buscala porque a sorte... Dice, ai, que sorte tuveches. Non é isto. Isto foi o cúmulo de... Porque che tiña que tocar. Porque en todo este período de tempo, se non che veñen momentos de sorte, tirarías a toalla moitas veces, non? É dicir, tenche que... Levaches moitos caos. Claro, sí, ao final, bueno, pues situacións, pues... malas, regulares, moi boas, pero de eso se trata, non? Entonces, cando che ven ese golpe de suerte, pois é o regalo, non? O todo ese traballo, todo ese esforzo, a ese sacrificio, porque esta produción é moi sacrificada, entonces, non para un, tamén para a xente do redor.
no meu caso a parexa, a familia, que tamén sufren. que claro, que teñen que estar metidos no allo, porque claro, ao final cando no meu caso, cando ele está de vacacións, ele nas súas vacacións volcase en min, que cando teño o meu traballo, entón é complicado, pero a sorte, sen ninguna dúbida, hai que buscala e chega cando, bueno, pues cando ten que chegar, ¿no? Cantos anos levas? Levo, é que, claro, é que este ano, que teño 40 anos, cotizados, aí moi ben dixeches, aí cotizados, pero claro, este ano fago triple aniversario, 40 anos que teño, que cumplín, 15 anos de Eurovisión e 20 anos de carreira, é dicir, conto xa 20 anos desde que gravei o meu primeiro disco. 20 anos, é que é moi forte. E qual foi a sensación esa de ter xa un disco nas túas mans? Bueno, eso ten moito mérito, porque o primeiro disco eu ganara o concurso da cantidad de cantareiros, o do programa Luar, que naquele momento había. Entonces, fixete por onde que eu sempre, entre comillas, tiven mala sorte, digo entre aspas, claro, porque sempre os premios que eu ganaba nunca eran diñeiros, sempre eran trofeos e cosas, que moi ben, que moi ben, maravilla, pero claro, naquele momento, se me hubieran dado como agora, que agora os recanteiros teñen, ou non sei canto diñeiro lle dan de... Sí, entonces, bueno, pues é un pellizquiño para poder emprender o teu proxecto, non? Eso está ben. Entón, no meu caso, non, no meu caso que teño, por certo, un pedazo, unha obra preciosísima que me dera Manolo Escobar, precisamente, e díxome: recibirás moito máis premios na tua carreira, pero tan pesados como este, nunca, porque pesan moito. Sí. Sí. Entón, ten moito mérito, porque ese primeiro disco naceu, pois eso, ganar ese concurso. Entón, bueno, nós tiñamos contacto con un músico galego, Félix Cebreiro, que tiña tamén outro contacto con outro Gonchima Purón, que era un produtor e compositor que facía cancións para San Basilio, para moitos, bueno, que a min que eu sempre cantaba moitas cancións dela. Entón, saliu a posibilidade, despois de ganar ese concurso, de gravar un disco que pagaron meus pais. Por suposto, pagaron exclusivamente. Esa realidade que non sou. Claro, pagaron con 17 anos que tiña, 17 anos, sí, pagaron meus pais. E dixeron, bueno, pois mira, xa que che gusta tanto, pois en lugar de regalarche igual o carné, regalámosche un disco. E ese disco ten moito mérito porque, claro, meus pais son carteiros, eran carteiros, non xa están xubilados, pero chegou a ser disco de ouro galego, é dicir, vendéronse moitísimas copias, moitísimas. E moitas desas copias se venderon, e digo coa boca grande, casa a casa, prácticamente. Miña vai decía, sabían que era a mellor manager da historia, pero sin ninguna dúbida, dicíanlle por aí, oye, pero tes o disco da tua pequena, decía, pero teño aquí o meu disco, pois toma tú, dis, e daballe a carta da luz e daballe o meu disco. Eso está moi ben. É peor que unha comisión de facts. Pero ten moito mérito, esas cousas a mí, encheme o corazón e encheme a alma. E bueno, e ao final, porque además meus pais pensaban que se iba a quedar aí, é dicir, eu estaba estudiando no instituto, e xe, bueno, pues demoslle ese disco, que queda contenta, e aí se queda a cousa, ¿no? Pero a cuestión é que ese primeiro disco entroume aí un gusanillo dentro, digo, na, isto é o meu, entonces aí seguilla, e por logo veo o resto, non? En 14 que falaste da formación, que estudaches pedagogía? Sí, pedagogía e magisterio musical, ao final moi relacionado co meu, non? Sí, e de feito Onde fixeches? Fixeno en Oviedo, porque tamén fixen o superior de conservatorio. Bueno, o conservatorio era que despois do conservatorio si que o deixei, por aquilo xa era, madre mía, xa era moi pro. Entón, en Asturias, en Oviedo, tiña magisterio musical e o conservatorio na mesma cidade. Entonces aquí en Galicia non estaba, además tiña unha tía ali que me fun para Oviedo. E bueno, de feito, eu cando estaba estudiando pedagogía foi cando saliu todo de Eurovisión, e eu fun compaxinando sempre. Cadroche na mesma etapa? Sí, na mesma etapa, claro, imagínate. A xente, os profesores diceme, pero como que te vas a unha visión? Iso é moi heavy, é moi heavy. Esa, ahora co paso dos anos, doume conta, digo, wow, é que estuve desde febreiro que me elexiron
hasta maio que foi o Festival de Eurovisión. Porque como é o proceso? Podes contar un pouquinho como foi? Isto eran unhas galas de Televisión Española que facía, bueno, como ano foi, ahora hai un Benidorm Fest, Sí, pero sí. claro, a xente vai genial porque vai ca súa proposta, vai con todo Sentado por xa. claro, maravilla, pero no meu caso, bueno, se era o sistema de elección peor que se podía haber feito, que era que elixían os millores intérpretes por un lado e as millores cancións por outro, e depois logo casábanas, no? Cunhas galas que había de Televisión Española, nada, a min quedamos 3 finalistas que fomos pasando casting. A verdad que o único casting que eu fixen na miña vida foi o casting de Eurovisión. Fíjate, o único casting de éxito foi totalmente Uno de uno. porque mira que os castings son super fríos, é super, no, é dicir, poñerte de diante de unha xente cantando e a capela aí é super frío, é super, non sei, non me gustou moito, pero bueno, Foi como cuestión, demasiado frío. é moi frío, sí, son moi, Porque cantabas ali nun... claro, sí, nunha sala están aí 4 persoas véndote aí, pois veña. Entón, bueno, pois fun pasando eses casting hasta realmente ir a esas galas de Televisión Española, no que quedei entre os 3 finalistas, pois estaba eu, e eses 3 finalistas nos daban, pois eso, unhas cancións para interpretar e demais. Unha delas era Que me quiten lo bailao, que non era das miñas favoritas, xa sentado. Non sabes tú, esto Duras declaraciones. por favor, vale, eso xa se sabe, xa se porque, bueno, ao final a miña canción é que isto empezo a falar e non vou acabar, porque espérate, a miña canción favorita chamábase Abrázame. Era unha balada que eu estaba, pois eso, máis acostumada. Que, por cierto, 15 anos máis tarde, sacou unha hora Marta Sánchez o seu single, chamase Abrázame, é esa canción. Marta Sánchez está versionando unha canción que eu cantei. Por favor, aquí, primicia. Exclusiva. Exclusiva. Editor, exclusiva. Exclusiva. Marta Sánchez está cantando unha canción que eu cantei, é dicir, está versionando a miña canción Abrázame. Queda diso. E ti como te sintes con eso? Pois lo sinto, me Porque maravilla. unha gran referente da música, Marta Sánchez, Eso é. é que te cante unha canción que se vas cantar ti. Sí, total. Esa canción, además, eu graveina, está editada, editou na Warner, sí, está, foi ano de Eurovisión, editou o disco, e era a miña canción favorita para ir a Eurovisión, pero o jurado naquele momento non a votou Que me quiten lo bailao. É ali que tuve que irme con Que me quiten lo bailao. Que coste que eu foi unha canción que non me quitaba da cabeza. Sí, a canción. É moi quedar na cabeza. No, total, é unha canción que ao final as cousas pasan por algo, no? Porque eu sigo cantando, actuando moitas festas de Eurovisión por toda Europa gracias a esa canción que é moi popular, moi facilona, en todas as festas de Eurofans de Eurovisión sempre sona. Igual a outra canción, que era unha balada, pois non houbera pasado iso, no? Entonces, bueno. Eu non che contaba unha cousinha, porque me acabou a memorar a cabeza. Sí. O que é a vida? Porque eu estudiei magisterio en Lugo. En Lugo, sí. E non sei Fernán foi a atuar ti. O sea, foi lá, sí, 2011. Sí. Bueno, aí está eu, entre o público. Sí. E agora estamos aquí. Que maravilla, que sabes? É que agora acabo de... Buah, tío. Sí. Pues fíjate. Sí. Entonces, sí, pues despois, cando pasaches un proceso ese, xa te viches con, bueno, ali dentro, ¿no? Sí. Sí, despois logo, claro, eu tiña un encontronazo de emocións, porque ao final dicía, jope, vou cumprir un dos meus... Cumplo un dos meus grandes soños, que era Eurovisión, porque eu seguía Eurovisión, na miña casa sempre seguíamos, facíamos as anotacións e demais. Pero claro, ao final non vou ir con a canción que me representa. Pero aí tiven a sorte de estar ben rodeada, no? De ter un equipo, Chema Purón, que xa vivir Eurovisión e demás, digo, mira, temos isto, non hai outra opción, se queres Eurovisión, temos esta canción, así que vamos a aproveitar esta experiencia, vale a disfrutar, pam, e a partir de aí cambiei o chip, e a verdade que foi unha experiencia que ao final poucos artistas poden vivir, porque ao final é un artista ao ano, nada máis. Entón, gracias a Eurovisión a min abrironse moitas portas. Eu estou totalmente en desacordo cando dicen que Eurovisión é a tumba para un artista. E depende como un encare encare o seu proxecto, no? Para mí Eurovisión foi un momento moi importante, un hito na miña carreira, pero houve outros antes e agora hai outros despois, no? Gracias a Eurovisión hai un público, hai como un submundo, no? Porque un público eurofan
moi quere moito os artistas que ponen a Eurovisión, a pesar dos 15 anos que xa pasaron, pois xa digo, actuando fai o ano, nos meses pasados, estuve en Ámsterdam, estuve en moitos lugares de Europa, sigo estando aí presente, entonces eso é gracias a Eurovisión. É un dos momentos dos máis especiales que casi que recordo de Eurovisión, é o primeiro, cando cheguei ao meu pueblo, o Incio, Agó, a miña casa, despois de que no xusto cando me elegiron nas galas, antes de ir de Eurovisión, cando xa sabían que iba eu, entonces, no meu pueblo, no patio da miña casa, me fixeron aí unha sorpresa, mira, ainda me emociono, porque so moi heavy, ese momento foi moi bonito, porque era como tamén devolver o cariño a xente e a miña xente que sempre estuvo aí, a miña familia, os apoiados no minuto. Sí. E logo tamén un dos momentos tan especiales ver o Düsseldorf Arena vacío, é dicir, o momento que cheguei, digo, wow, aquí, oye, que xa vienen cositas, veñense cousiñas, teño que dalo todo, me la juego todo en 3 minutos, e eso é moi heavy. Sí, é moi heavy, verlo vacío, eso impón. Pero despois logo, como hai tantos ensaios, xa te vas facendo a todo, e tamén, como no escenario, non estás solo, ao final tiño bailarines, ao final vas compartindo ese nerviosismo, parte que se contaxa, pero foi moi guai, Eurovisión sí que foi moi especial para mí, sí. Contalo con moito ilusión. Non, porque así, é soño cumplido. Digo, un check na miña vida, digo, cando me Un fan... checazo. Verdad. Checazo. Cando sea velliña, digo, oye, foi Eurovisión. E ata o momento a única galega, por desgracia, a única galega, Fíjate. Por desgracia. Estábamos aí tocando a porta. Aí, pam, tocando a porta. Pero que jope, é verdade. Vai regualo aí, Bueno, e agora digo aquí porque mira, pero televisión española non quería que fora eu, Exclusiva. Non quería que fora eu. Pero eu ganei gracias á votación popular que votou por min. Gracias ao povo. Que? Sempre o povo. Pasindo. Así é. Uah. Despois xa se supieron cositas, xa sabes estas cousas. Estabas sabendo todo, estabas sabendo todo, que estaba al día. Sí. Este é o Camiño de Santiago. Ai, Camiño de Santiago soy. Sí. Ves, eso foi outro hito na miña vida. Outro check. Porque estás que facer un doble check porque non fixeste só. No. Fixeste con alguén moi espiritual. Facelo con el tamén, iso requiere xa un triple check. Con Toñito, depois que estivo aquí, sí, moi espiritual el. Home. Así que, como foi esa experiencia de facer o Camiño desde Roncesvalles? Sí, bueno, foi tamén brutal. E facelo con Toñito foi supernatural e superlativo. Porque a cuestión encima era que nós non sabíamos a persoa que nos iba a acompañar hasta 3 días antes. Todos estábamos, digo, a ver quen pensei, porque claro, ao final ibas compartir moito, eran 40 días viaxando, compartindo, tens que ter unha afinidade, tens que ter un feeling especial para que funcione, non? Que son 40 días. Claro. Entonces, espérate, a min chámame de, bueno, pues xa vamos a dicirche quen vai a ser o teu acompañante, compañeiro. Bueno, sabía que era un home, eso sí, solo sabía que era un home. E vai ser Toñito de Poi. Wow. Eu digo, pero porque claro, con Toñito de Poi era contacto de hola, que tal, de coincidir, eso, pero nunca... Sin máis, digo así de primeras, digo, jope, pues vaya dúo más estrambótico. Porque, non sei, era como dous paus tan diferentes, non sei. Que cousas da vida, debe ser que o camiño probé, sempre o camiño probé, foi un descubrimento máximo. Teño un gran amigo, de verdad. Bueno, eu viñen do camiño cambiada, además me dicía, o meu mozo, a miña familia dicía que tú estás ida, e o camiño te cambia para ben. Foi un momento de conexión comigo e co mundo, que non vivín noutro momento nin noutra experiencia que pudera vivir. Foi algo único, e tamén o fixo único efectivamente facelo con Toñito, e de que conectáramos tamén. Eso é moi importante. Sí, porque poderamos non haber conectado, foi
todo fluía, todo camiñaba de forma natural. Que son unha anécdota que vos pasaran no camiño, así que recordes con... Bueno, hai moitas, de feito, teño unha libretiña que me dá unha rabia que debo ter por algún lado, pero non encontrei, con tantas mudanzas, pero eu todas as noites como que escribía un pequeno resumen nunha frase do día, e que había un día que nos encontramos chegando a León, pois igual tú que fieches o camiño tamén, era o Santuá, ai Dios, era un como se chamaba, era en León, non, chegando a Astorga ou chegando a León, bueno, era nun paraíso, porque era nun alto dun monte, un peregrino que estaba facendo o camiño, pero decidiu, cando viu ese lugar, dixo, me teño que quedar aquí. E el colleu, se fixo aí o seu propio... Estar no medio do monte. Sí, no medio... Con bancos, palados... Sí, sí. E hai tótems. Sí. Ese tamén, verdad, ese, non me decía un espectáculo. No, é flipante. Non me acordo onde era ese. Bueno, que no, ahora tampouco. Pero sí, era, mira, ese non... Va pasado. No, hai moitos. Despois logo, en plan, jope, teño ganas, bueno, tamén era tamén porque estábase transmitindo en directo, pero dicíamos, que ganas dun helado. Que ganas dun helado. E de repente... E despois logo chegábanos un señor de non sei donde, porque estábanos vendo, é dicir, o camiño, non sei, era tan mal, ten moitas cosas, quería recordalas, porque tiña anotada esa libretiña que tiña cosas moi guais, e gustaríame recuperala, porque así refresco todo, pero bueno, foi moi brutal, moi brutal. Esa é unha canción tamén, E saliu un Destino Santiago, que así se chamaba o programa, yo, sí, aí vou, destino Santiago, aí vou, andar, sempre andar, aí vou, destino Santiago, aí vou, cantando andar, o los días, ¿no? ¡Qué bueno! Aí vou. Se te llevo a certo aquí. Sí. Que claro, é que eso de volver distinta, porque moita xente, cando acabas de dicilo, volvín distinta. Sí. No mozo notouno. Sí, verdade. E moita xente non entende, porque no, tal o que facer. Sí. E ves a catedral de diferente forma. Total. Eu aí veume, además, estaba meu abuelo que me seguía, claro, meu abuelo era, almorzaba, xa poñía a televisión, e veña aí, disfrutou moito, tiña 90 e pico anos, como disfrutou. E é verdad que cando cheguei ao Obradoiro vese todo de diferente maneira. Estás farta de ver a... Totalmente. Foi moi guai. Salir, bueno, despois logo Toñito que iba co seu, fixo gran parte do camiño descalzo, ojo, eso foi tela marinera. Descalzo? E tú sabías, que estuvo cho contar eu, porque a produtora tiñan unha sustituta para mí. Exclusiva. Exclusiva. Sabes por qué? Porque pensaban que non iba a aguantar. Víanme endeble. E aguantei como campeona sin ningún tipo de ninguna bocha me saliu nos pés. Tú podelo creer. Miro que é, porque además, miro que é o camiño e a cabeza. Eu antes do dice, bueno, tiñome que preparar, andar ou algo. Empezaba semanas anteriores, ai Dios, dame que as rodillas por atrás, cousa, a cabeza, era toda a cabeza. Non me deu nada. Eu tiña medo, claro, porque as bochas nos pés é o máis natural que che poden fastidiar o camiño, non? Todos do equipo estaban con bochas nos pés. E a min non me saíron ni unha. E cheguei, canto máis camiñaba, máis forte me estaba. Aquí, por logo día non. Eso é o espírito do carreiro do Inf. Eso non, carreira do Inf. Bravos non hai que nos gane. Bravos. Sí. Como eres capaz de manter ainda viva esa ilusión? Eso quere dicir que o que estás facendo che ajusta de verdad. Da seriedade. Sí. Pero tu veche un momento de dúbida. Pois mira, hai momentos jodidos, claro que os hai, pero nunca tiven ese sentimento de decir, mira, busco outra alternativa, voume dar clase de música, listo, nunca o tuven. Eso nunca o sentí totalmente, e por eso digo, Dios mío, non sei se serei un bicho, pero así o sinto, nunca
notei ese sentimento. Cando viña momentos jodidos, ao final, por outro lado, me devolvía. Entonces, serán señales que dicen, teño que dedicarme a isto, porque é o que mellor podo facer, e eu son das persoas que, cando temos algo bo que ofrecer ao mundo, temos que loitar para poder leválo a xente, no? E no meu caso, o mellor que podo facer, o que mellor sei facer é cantar, é estar ante un público, sí. Eurovisión, a tele, todo. Hai unha exposición pública, como levas ti eso? No, a mí me encanta, porque a xente é encantadora, a xente... Señor. Sí. No, Sí. que? No, pero aquí non quero... Non quero exposición. Non quero. No, a xente é moi respetuosa, Sí que no momento de Eurovisión sí que hubo momentos de, joder, é que a xente non tiña... Imagínate, estábamos os poucos momentos que podíamos... Eu recordo de estar cenando con Pablo, con meu mozo, no medio da comida, e levantarme, non sei cantas veces a facer fotos, tal, claro, a xente, a ver, digo, de ir a algún bus á miña casa ao Incio, Eso tamén foi moi heavy para eu. E meu pai na horta, cal é a casa de Lucía Pérez? Aí arriba. Tú te fos que a xente é moi mogosa. Autobús. Había sí. Houve un autobús e moita xente de cal é a casa de Lucía Pérez, que eu vivo no meu aldea, en Go. Sí, imagínate, eso sí tipo un momento tampouco bueno que meu pai na horta, eso tal cual, E así cho conto. Pero salvando eso, bueno, eu que digo, peor será cando a xente non te pare, nin che dé un cariño, non? Esas mostras de cariño. Claro, eso é a consecuencia do teu traballo que... Pero a tua parella leva ben, porque a tua parella non é pública, non... No, ele é mestre, pero ele apóyame, bueno, é un pilar fundamental. Como unha parella, digo cho, na miña experiencia, sí. Que non sea pública, ter que aguantar, ao mellor, certas situacións, como pode ser no teu caso, obviamente tens que tamén, porque salpica, sí, que non, sí. xestionar eso tamén. Sí, eu creo que como ele tamén me conoceu, ele xa conocía o que era o PAC. Vale. Xa me coñeceu sendo, xa cantando, xa era, claro, houve momentos, claro, de Eurovisión foi un momento, heavy. Foi un, digo, si superamos Eurovisión, superamos todo, É verdad, porque, bueno, lle dicían, no, bueno, ahora olvídate de Lucía, porque claro, que non sei que, a xente iso é moi... Claro, a xente é moi así. Sí. E superamos todo, pero bueno, é complicado. De todas formas, eu teño que dicir que Pablo para min hoxe en día é un dos pilares fundamentales na miña profesión, como que me dá esa seguridade no meu oficio, non? Dice, como que me noto máis forte gracias aos consellos que me dá. É un pilar moi forte. Sin duda. Pablo. Sin duda, sí. Pa Pablo. Arte moitos. Mestre, E de mestre, sí. Cos nenos, ele anda cos nenos. Que guai. Moi legal iso, ben. Sí. E na tua casa, o sea, que estás a ti, no teu fogar, na tua zona de confort, onde che pode vir a maior inspiración a ti? Bueno, inspiración... Vas a na ducha? No, na ducha non, eu non son das que canto na ducha, para nada. Pero bueno, eu son das persoas que ainda teño que buscar inspiración, é dicir, non, porque eu nos meus primeiros discos non compoñía eu, eran as compositoras de outros autores. Nestes últimos anos xa estou compoñendo con outros autores e demais, entón é como que estou en ese exercicio que é importante, entón estou buscando, pero cando realmente fluye todo é cando estou, por exemplo, agora que estou vivindo en Asturias, a un pasiño de Ribadeo, porque de un paso estou en Ribadeo, pero temos a praia ao lado. Eu que son de interior, digo, agora non daría vivido nun lugar de interior. Necesito a praia, a mar, Dios, es que, por exemplo, temos unha caliña ali que é toda de pedras, que encima é a típica que nadie sabe, que somos os do povo, e ali, digo, que é como ali a inspiración flúe, ¿no? Por suposto, no Incio, na miña casa en Go, ali no, donde está, ao final o contacto ca natureza, donde todo fluye máis, porque ao final é o que palpei durante toda a miña vida, porque nacín aí, no rural, é o contacto ca natureza, que eu sempre digo que
as persoas que nacemos no rural somos moi privilegiados e temos moita sorte. Temos unha sorte, temos unha Temos sorte inmensa. Moita sorte, moitísima sorte. Poder disfrutar, salir en pelotas pola horta. E de saber o que é vivir no rural e despois logo eu como me coio o coche me vou a cidade que quero tal. Eso é un lujazo que eu cada vez valoro máis. Uf. Os que nos creamos comendo terra, como digo eu, iso si é só un gozo. Sí, total. Que sempre digo que os nenos están criados como o poder infantil que son. Estou nun cole do rural. E ti é de infantil, é de primaria. De infantil. Son de 0-3, estou na Galicia. Bueno, diríamos que dos poucos, como me gusta. Son poucos chicos. Os chicos, hai moi poucos chicos en infantil. Que ben, pero que tú eras en infantil, sacar así dulce, elda e tal. Pues que guai, agradito moito. Sí. Que contentos van a estar esos nenos. Como salirán esos nenos con este pro? Se salen como jabaliles. Bueno, chegamos ao presente. Ao presente. Oi, presente. Lucía sigue activa? Oi, máis activa que non? Oye, máis activa, máis ilusionada, máis eu e máis forte, porque ahora non sei, eu creo que foron os... Bueno, non creo non, son os sanos. Son os sanos. Eu agora vexo e me digo, jope, que gusto, porque algunhas veces cando me vía entrevistas e vía momentos de escenario, digo, ai Dios, un pouco máis de garo, pero claro, dacho a experiencia, dacho os anos, e creo que estou no meu mellor momento. Eu creo que estou no meu mellor momento. Foi potente, Sí, é verdad. É así ou así. O prime de Lucía P. O prime, total, é así. No, e que me iba a dicir a min, porque eu tiña así como un pouquiño de recelo aos 40, digo, espérate, que cando cumpli os 40... Pero no, ao contrario, viñeronme cheos de tantas cousas bonitas, e de... Traballo. E de tanto, sí, e de... Sí. Eu teño que dicir que os últimos traballos, que vamos falar os teus últimos traballos, gustou moito de tanto, non? A de tanto, xa gustou moito a xente. Ainda así, quixente moito, moito, moito máis que a min. Ainda así, quixente moito, tanto, tanto que non vi, que xa non eras o que coñecín. Bueno, que quero vivir isto, mola moitísimo. Esa canción gustou moito, funciona moito. Concierto privado, te de envía. Nos directos tamén funciona moi guai, nos meus concertos, unha canción moi... Sí, moi guai. Moi guai, ten ese rollo rancher. Sí. Aparte o videoclip, que vin, Sí. Gustou moito, moi ben ambientado, Gravámoslo aí no Grove, gravamos aí no Grove, si nun centro encuestre que hai de cabalos e demais, a verdad quedou moi guai. Sí, te parece a próxima en Pasión de... En Pasión de Gavilanes. Que es ese hombre que me mira y me desnuda. Eu era fan de Pasión de Gavilanes. Cal era o teu favorito, Lucía? Ai, o Frota ou Morena, que son de morenos, así de... Ai, os nombres... O de Mena. Sí. Os mola teu. Sí, non sabían, pois ese era meu. Era ese. A miña era Jimena. A Jimena, tamén a protagonista, claro. Ai, sí. Último single? Último, por que non? Bueno, último non. É o último que sacou. Exacto. Non vai ser... No, The Last. Por que non? Por que non? Pois mire, este tamén vai polo aire das rancheras, de mariachis, pero así, con un punch moito máis forte, non? Porque metemos aí a prodo máis pop electrónico aí, e quedou unha canción super enérxica e super guai, e é un eslogan que porque eu creo que era necesario, non? E además o que dicía que estaba no mellor momento, tamén ven por esas por eses momentos que fun aprendendo pouco a pouco, pois eso, a dicir que non, aprender a dicir que non. Que é moi difícil, é dicilo sin ningún tipo de culpa, sin ningún tipo de run e remordementos que están aí de tal, digo, no, se dixen que no é porque eu estaba convencida en que era así, en que creo que é o mellor, e xa está, pensar tamén que moitas veces dicir que no se abre portas, porque a min pasou, moitas veces me costa dicir tal, e digo, pois mira, díxeno, ao final hasta me veu ben, non?
Entón eu creo que tamén é un bon eslogan de vida, ter ese amor propio, non? Ao final, tamén é que temos que mirar Hecho, a sabes nós que mesmos. se escoitamos. Veña, E vas- aí baixo ventanilla, veña. Pam. Isto é exclusivo, escoitar. O vez de Lucía Esta- Pérez esta. con Lucía Pérez, sabes? O sea, é Ai, que ai. isto é Get Ready a tope. A ver, A ver. vamos a dar. Por volumen, a todo. Foi. Hombre. A ver. Tenemos el volumen, a ver. Las cosas similares, estoy aquí de pie, no me para nada, no quiero hacerlo bien, no me da la gana, ya no soy la de allá, mira, soy la versión mejorada. Ahí está. Vengo sin trapos. Ah, vamos a llevar para el volumen. Bien atentos que yo ya no estoy para perder tiempo. Ahora sí. Porque no, ya no, me callo que me digan no, que no, diga lo que me diga. Voy a seguir siendo yo para toda la vida. Porque no, ya no, me callo que me digan no, que no, diga lo que me diga. Voy a seguir siendo yo para toda la vida. Que me tachen de loca, si eso es lo que me toca, a mí eso no me importa. Yo les tapo la boca y eso es lo que les toca, si no es que sea otra. ¿Ahora qué? Y vengo sin trapos ni cuentos, anden bien atentos que yo ya no estoy para perder tiempo. Porque no, ya no, me callo que me digan no, que no, diga lo que me diga. Ahora voy a seguir siendo yo para toda la vida. ¡Ostras! ¡Vea, drop ahí, ¡Vaya dropazo! Porque no, ya no. Está guay, ¿verdad? ¿Verdad, chica? Bueno. ¿Verdad que nos ha subido? ¡Hostia, tío! ¡Encantó drop ahí! Ay, ¡Dios! A muerte. Muy bien, Qué me gustó. Qué guay, pues nada. Muy bien, muy contenta con esta canción. Muy Hostia, muy buen resultado. Sí. Además ahora en YouTube le va ahí, no sé, cuántas visualizaciones, todos ahí por Spotify, por todo, así que es lo que queremos. Arrancó fuerte. Arrancó muy bien, arrancó muy guay, muy bien. Así que, no, ya esta canción también a típica que de directo va a funcionar súper. No, sí, aparte Súper guay. con esto podes roer o escenario Sí, sí, perfectamente, Que só que ao final tamén do que vivimos son dos concertos, eso é así. Entonces precisamente estamos preparando xa a xira de verán, e esta canción tamén estaba pensada tamén para o directo, non? Para ese momento final que top. Así a ti tamén xogo no escenario. Claro, total. Bueno, chegamos ao momento Movify. Movify. O cal vas a abrir a guantera. Ah, carajo, eso sí que non sabía eu Sí, isto. aí. Xa pode abrir. Sí. Está runando aquí. Hai unha tarxeta. Bueno, hai varias. E colle unha tarxeta, tes unha pregunta aleatoria. Colle Pero podo coller unha? Sí, colle unha. Ah, que A que queira. Ben, esta do medio. A pregunta Movify. A pregunta Movify é: hai algo que che dé a vergoña recoñecer, pero que che encanta? A ver, a mí todo o que me encanta non me dá vergonza, non é? Efectivamente. Que che dé a vergoña recoñecer... Que viste? A ver, isto é algo que fa... Podo cambiar a pregunta, non, é que esta cambia a pregunta, Ah. porque esta non me dá moito xogo. A ver, a primeira. Pregunta Movify. Cal é o son máis insoportable do mundo? Que non aguantes ti. Ai... A ver, vas coller outra, así que non te preocupes. A ver, cal é o son máis insoportable do mundo? Pois a ver... Que dijas ti, Dios, non podo con esto. O típico tenedor con sí, plato, sí. que eu eso aguanto, ben. Sí, eu só aguanto ben tamén. A tiza. Diría iso cando ai, o da tiza, non me gusta. Nada. No, ai, que ben o dixeches. Ese está me dando moita grimicia. O da tiza. Volaba que soltaras unha labrada como Bad Bunny.
Verdad. No, aquí non me pagan. Vale, non. Queres que llegue outra? Veña, Venga, que outra máis. chunga, Veña. Outra máis gusta, un Movify. Que costume tes que sabes que non é normal? Estás algo con curiosidade de Lucía Pérez? De que non é normal. Que dixeste, isto non creo que faga moita xente. A ver, joder, que preguntas máis complicadas. Me cago na leche. A ver, é que... Es camiseo, Son moi normal, ao final son moi normal, jope, tiña que ser máis anormal. Que cosa? Vale, pois mira, vouche dicir. Pois mira, eu teño a costume de cando chego á miña casa no Incio, en Go, temos ao lado da casa hai un camiño, é un camiño. Entón eu teño, camiño é de cemento, é cemento, pero eu teño a costume, que además é algo que me relaxa moitísimo, de barrelo, de barrer. Además ten que ser o cemento de fora. Sí, de fora. É que agora iso me deu unha escoba de xostas. Pero ten que ser unha escoba en concreto, para que quitarlle todo ben, porque claro, o cemento ten o seu tringre, non se barre. Unha escoba de xostas, ou que... Yo limpe xostas, no, pero que ten que ser dura desta, no? Ten que ser porque eu... Estás ali, a escoba de Lucía está ali. Sí, a escoba de Lucía está ali. Además, se fai tempo que non vou, digo, xa, atase que non barrín o camiño, faltalle unha barredera. Pois tal. O sea, chegas a casa... E diste, como tedes o camiño así. Pois tal cual, tal. Pois sobre con que choveu, non che quere traballo ningún. E cando veñen as pollas, eu paso fatal, digo, imagínate, empezo a recoller ali, no. Pero reláxame moitísimo e préstame, e é algo que teño como un ritual, Eu chego a miña casa e dice miña vai, xa está esta cascoba. E non gusta. Esta non nada. E non barro, gustame barrer fora, non dentro da casa, gustame barrer fora, precisamente nese impás de camiño. Non me esperaba isto, Eu tampouco, pero mira, ao final xa tampouco son tan normal, non? Cal é a túa tarefa doméstica que máis te relaxa? Bueno, que máis te gusta? Fregar os pratos non me gusta. Gústame, vaya, non me disgusta. Non me disgusta. Odio planchar, de feito non plancho. Non plancho. Xa tampouco. Se hai algo que arrugue, xa non o compro directamente, non. Non podo. Podo, e non sei planchar. Fíjate que eu fago de todo, además eu cociño moi ben, por certo. Cal é o teu prato? Mira, hai que me salen moitas cousas moi ben, hai que recoñecer. Ojo! Ollo! Que va a deixar de cantar, vais de cara a estar É un programa de cociña que non saben que se están perdendo. Non saben. Masterchef. Bueno, Hola, Lucía. por supuesto. Que isto... No, pero mira, os pratos de, en plan, lentejas, legumbres, é dicir, lentexas, garbanzos, fabas, toda esa parte de cocidos, sálenme ben. Arroces, sale tamén moi ben. Non sei, eu fago de todo. Son tamén moi de probar cousas novas, de innovar. Teño boa escola, a miña mãe cociña moi ben. Que te molaría que viñera aquí ao podcast? Quen che molaría? Pois a Alguén que tiñas ti contacto. Mira, pois vouche dicir a Gabriel Fandi, que é un cantante galego emerxente que, bueno, que xa está aí super full, foi o coautor desta última peza de Por que no, compuxámola xuntos, a de Tanto tamén, e é un rapaz que ten un talento que o quero moitísimo, un rapaz noviño, que creo que vai dar moito que aquí a música tamén aquí feita en Galicia. Gabriel Fandi é un rapaz encantador que podes apuntar no teu... Sí, teño que ir, chamámoslo. Chamámoslo. Sí, me lleva, chame. A ver se va a estar dormindo. A ver, que hora? Bueno, igual... Vas a non estar dormindo ou que? No, hombre, vou a chamar. Gabriel Fandi al teléfono. Poñe manos libres. Poña. En directo con Gabriel Fandi. Hola, amor, ¿cómo estás? Sí, que está sendo grabado. Está siendo en directo, grabando en directo para Movify.
É que, a ver, díxome aquí Gabi, dime a alguén que Viñera ao pod. viñera ao podcast, que tal, e digo, a quen podo pensar eu de primeiras? Pois Gabriel Fandi! E aquí, díxome, bueno, pois chamo aí e aquí estamos. Tocayo, ves? Que tal? Virás ou que? Aí está, ahora non hai volta atrás. A ver. Mira, que este é un liante, pero pasámoslo pipa. Aquí estamos metidos nun coche dándolle a lengua e paca, raca. Pero a tope, E claro, saliu o teu nombre, tiña que salir o teu nombre, Gabri, querido. Si dixo, no. Gabriel Fandi a tope, dixo, Ai. Dixo que bueno, flaqueaste aí un pouco en algún tema. Sabes? Dixo, boa, veo aquí e tal, casi chego as mans con el, tal. En exclusiva, dixo aquí, Mi madre, eu dixo, boa, Lucía, non digas eso, que ten pinta de boa xente. Pois nada, xa te liamos. Xa te liamos, depois xa falamos logo. Eso é. Eu, mi cazo. Sí, voy a deixar o nombre do repre, aí estamos. Aí, que te quero moito, un bico grande. El bicazo, Que no, ya no, me callo aunque me digas no. Este Que no, increíble. diga lo que me diga, voy a seguir siendo yo. ¡Ole! ¡Oh! ¡Qué bueno, Ahí tío! está. A mí despedido de historia, Gracias, bico grande, falámonos. Chao, chao. Chao. Ay, colguei sin querer aí. Non me esperaba este finalaco Meches? total. Eso é. É máis encantador, é un chaval bueno. encantador. E ten, bueno, el fixo o xa che contará, pero fixo o himno do Betis. O himno do Betis fixo Himno do el, Betis fixo? e cantou no el himno Betis ali, bueno, en Sevilla. No. Ten aí moita tamén trayectoria, así que vaiche gustar. E xa acabamos. Xa chegamos. E non me invites a comer. Non me vas facer ti os callos. Vale, non teño. Estás invitado a miña casa, aos callos no, pero a outro prato rico seguro, Eu espero as mellores lentellas da historia Veña. con chourizo do Inzo. Con chouri. A ver, na miña casa seguimos facendo matanza, en plan aí a full. Entonces temos aí un embutido que isto é de categoría suprema. Non o duvidaba. Pero Como as lentellas saben mal, vou ir me bajo moito rollo crítico culinario, así, e facendo moito ruido que culler, así, e en plan o sabor aí, en plan exagerado, pero me cae un pouco de gresilla, e digo, moi ben, Lucía. É así. Bueno, Lucía, Por nada, te deixo. Gabi, así que nada. Que ben o pasei, Abandona la pasarela. Xa podo coller o taxímetro aquí, Aquí, son 30 euros. a 30 euros, joder, É unha volta rápida. Foi unha volta rápida. Oye, un pasino pipa, moitas Yeah, gracias. pues un Un placer, placer. de verdad. Vémonos na próxima. Vémonos na comilona das lentejas. Aí estamos. Non, deixa, deixa, depois te levo. Aí está, vale. Aquí. Ai, é que este móvil... Oye, este coche me mola, Paseo. Este coche... Ben dicho. Vou dar un paseo. Xa vou fazer como Wi-Fi a ver que... Chao. Chao. Chao, miños. Aí vai Lucía. Un bicazo para todos.